as ganas e a participación dos máis novos. Sen iso, creo que non vamos a poder afrontar, polo menos, os retos que se nos está poñendo por diante. Por iso, quero acabar con esta imaxe, que, bueno, o monte precisa de ti, porque realmente é así. O que vayamos a facer vai a repercutir sobre nós mesmos. Nada, creo que con isto, se tendes alguna cuestión ou considerades que podemos abordar de alguna temática en concreto ou plantexar alguna circunstancia, non comentamos outras cousas porque para non pisar a outro compañeiro, pero calquera dúbida que teñades, adiante.